Antes de empezar, quero pedirlles un grande aplauso para as familias que viven en Belesar, para os viticultores e floiticultores que traballan as muras do Belesar, porque sen eles e o seu traballo heroico, hoxe non habería esta festa, nin eu daría este perdón. Señor alcalde de Saviñao, digo primeiro que estamos no Saviñao, non? Señor alcalde de Chantada, autoridades, ribeiraos, ribeirás, montañeses, montañesas, ociosos e ociosas, mercadores de cereixas e de viño. Cando me convidaron a dar este pregón, antes de aceptar, falei co meu culmán do Mersinto, dono de moitas cerdeiras aí do outro lado, para preguntarlle se había boa colleita. Cando me confirmou, aceptei. Xa saben que nas colleitas ata o último día non hai nada asegurado. E a auga dos últimos días fixo das súas, pero eu xa non podía volverme atrás. Aínda así, poden botarme a culpa dos estragos destes días e dicir: non me extraña nada que se perdera tanta cereixa co pregoeiro que escolleron este ano. Dígolles que aceptei encantado porque Belesar é moito Belesar. A cereixa é a máis sabedeira das froitas e o viño belesarés arde nun candil. Conta don Álvaro Conqueiro que Felipe de Amancia, o criado do mago Merlín, almorzara cereixas con pan de trigo, e que en Florencia había unha señora moi rica, ela, que xantaba cereixas con biscoito debaixo dunha nespereira. Así que as cereixas son comida de moito señorío e tamén de curas. Contáronme dun crego de por aquí que decía que meterlle ao corpo unhas cereixas regadas con viño de Belesar era tan abrogoso para a saúde como a subir de xeonllos o camiño da Virxe do Faro. E remataba o cura, en confianza e que Deus non perdeu. Ademais, comer produtos da ribeira de Belesar pon cara de saúde. O señor Manuel tiña a cara moi colorada. El decía que era por mor dunha enchente de cereixas tintas de Belesar que pillara sendo un mozo. Mais a muller, a señora María, culpaba as serras de viño mencía tamén de Belesar. Fose por unha ou por outra razón, o señor Manuel tiña a cara de Rubio Belesar e pasou dos 90 anos. A famosa presentadora e escritora Julia Varela, neta do Garda Varela da Varela, que despois foi municipal de Chantada, na súa última novela trae a protagonista a Belesar. Chega, ve o cartel da festa da cereixa en maio, pasea por Belesar, entra na tenda onde un cartel di "Quedan cereixas", merca galletas de amendo da comarca, o tendeiro regalalle cereixas e dille "non vai probar outras iguais na vida", e non mente, porque os tendeiros non poden mentir que logo non lles volven os clientes. Miren, cantos miles de persoas neste momento están por España adiante lendo a novela e sabendo de Belesar e das súas cereixas. E todo gracias a neta de un que moita xente que está aquí conhecendo. E tamén outra famosa escritora, Dolores Redondo, escribiu unha novela que se titula Todo isto che darei. Nesa novela sae 11 veces a palabra Belesar. Dice que debaixo desta auga hai 7 aldeas tan grandes como a Belesar. E dalle as grazas ao final aos barqueiros dos catamaráns porque a guiaron moi ben. Os montañeses sabemos que aquí na ribeira as cereixas veñen antes que na montaña, como pasa no meu Trasar de Carballo, de Cartelos. E por maduraren antes, foron moito tempo un importante complemento nas economías dos ribeiraos. Chegaban antes, e mesmo se distribuían na Coruña e Vigo. Ademais, miren, di o refrán: en maio xa leva as cereixas o gallo. Fíxense que nesta nosa contorna temos un paxaro especialista en cereixas, que en moitos sitios lle chamamos o gallo cireixeiro, e que aquí hai xente que lle chama asubío, noutros sitios chamanlle ouriolo ou bichelo crego. A este bonito paxaro os portugueses chamanlle papafigos. Eu penso ás veces se non será o mesmo paxaro que aquí come as cereixas e logo vai a Portugal comer os figos. Será o mesmo.
Agora é tempo de comelas, di outro refán. Dende maio a xullo as cereixas son como a puños, claro, grandes e boas, cereixas da onza, da media onza, portuguesas, burlates, lápinos, todas boas cereixas de Belesar. E miren, son un produto de proximidade, son daqui, de onda nós, crean unha paisaxe espectacular coas súas flores para ver desde a ribeira ou desde o río. E ademais non se usan pesticidas, e menos aínda non teñen ningún tratamento pós-colleita, o que pasa con a maioría das froitas que collemos. Por iso o meu irmán Mersindo, os especialistas de cereixas, di que se deben comer sen lavar, porque se lle saca un pouco de sabor. Díganme vostedes onde se ve unha froita así como esta. Se seguimos cos refráns, hai algúns que non precisan explicación. As cereixas e as malas falas cóllense poucas e veñen apresadas. Cereixas e mentiras, unhas das outras tiras. A cereixa aproveitase de todo, porque teñen carabullas, que é un valor engadido para a xente miúda. Quen de nós de por aquí non participou nun campeonato de tragar carabullas de cereixa, sendo neno? Ou de chuspilas a ver que nos mandaba máis longe? Ou apretar os dedos a ver tamén quen tiraba máis longe? A esta palabra tan fermosa, carabuña, os castelán chamanlle hueso. Como vai ser unha carabuña? Un oso. Eu creo que xa lles gustaría alá no Val do Jerte tan famoso ter unha palabra tan bonita como a carabuña para as súas. E, miren, agora véndense cereixas sin pedir. Eu espero, non o ver, que en Belesar se cheguen a vender cereixas en carabuña. As carabuñas teñen que ser por cereixas. Belesar é unha palabra fermosa. Hai quen di que podía proceder de dúas. Unha que é bel, que era un deus celta, e sar, que é río. Entón sería moi bonito. Isto é o río do deus bel. Pero os que entenden din que Belesar é un nome xermánico a través do latín, e Belesar son as terras dun señor que se chamaba Belisario, que ainda existe a palabra. E Belisario ven do grego, que significa un bo guerreiro. Así que temos un sitio moi bonito, unha palabra moi bonita. Eu estou hoxe feliz de estar en Belesar, porque que mellor sitio que a Ribeira, ata para morrer, que escribiu un poeta que se chama Ramón Rodríguez Corto. Onde queira que eu morra, enterrádeme a carón dunha cepa, aló na Ribeira. Aí do outro lado, máis abaixo, por onde agora parece que van poñer unhas pilas de litio, está Guxeva. A Guxeva viña eu á vendima dos meus tíos Manolo e Lina, e o meu curmán Elías con 7 anos berráballe só do outro lado. Rabudo do outro lado, do lado río. E cando acabábamos cedo de vendimar, viñamos ata Belesar, andando polo atallo por dentro. De Belesar era María Expósito, a nai da miña cuñada María Xosé. En Belesar ten ribeira de sempre a familia da actriz María Vázquez. A Belesar veu casar Pedro J. Rovira, que estrea estes días un libro. En ese libro hai un poema dedicado a Belesar, e hai un conto duns calborrulos que andan polo río. Belesar é nome de Encoro, que está un pouco máis arriba. Encoro que asolagou moitos lugares e viñas, que lles canta Xosé Lois García nun dos seus libros. Belesar tamén é camiño de inverno. Vemos hoxe pasar peregrinos continuamente. Belesar é vía romana, Braga Astorga, e así que cantou un bate ribeirao que ten ribeira aí do outro lado, o conhecido Paco Lela. Nunha contorna labrega, con vides por bandeira, dunha namorada albada, blanquexan as perdeiras. Para ser pequeno é moito Belesar, un río, dúas ribeiras, dúas parroquias e dous concellos. Dun lado Chantada, os papeiros ou papistas, e do outro o Sabiñao, os rabudos ou xudeus, leneses e chantadeses, todos moi boa xente. O Pai Miño non separa, o Pai Miño une, que hai moita xente deste lado que se vai enterrar ao outro, porque do outro está a igrexa e a parroquia. Belesar é terra de boviño e de cereixas, que na montaña cereixa
tamén é nome de vaca. Cando na montaña tiñamos unha vaca colorada e bonita, poñíamoslle Cereixa. A mellor vaca que houve na historia da miña casa de baixo de Trasar era a Cereixa. Era tan bonita que ata o papá e máis eu viñemos unha vez ensinala, que non vendela, á feira de Chantada. Estaránse decatando de que falo moito máis da Cereixa que do viño. A razón é que é moito máis segura. Miren, hai moitos médicos que teñen o vicio de sacarlle o viño á xente. Cando imos conducindo veñemos de tráfico e teñen o vicio de que sopremos a ver se levamos viño dentro. Pero nin uns nin outros nos preguntaron nunca cantas cereixas comemos. Así que mellor a cereixa. Ben, estou me engadellando moito e vostedes non viñeron aquí a escoitar un aburrido parzamestre. Viñeron tomarlle unha cunca de viño de Beresar, probar e mercar cereixas de Beresar. Iso sí, se teñen que conducir, xa saben que a botella hai que levala para casa. Así que teñen un bo día, que gocen moito desta paisaxe e dos produtos que nos regalan, un dos lugares máis fermosos da Ribeira Sacra, que igual pronto será patrimonio da humanidade. Sexa ou non sexa, hoxe podemos aquí, nesta festa, inaugurar un novo refrán, que podía decir: o que chega a Beresar xa non quere marchar. Bo proveito, amiguiños, e que haxa fartura. Enhoraboa, amigo Anxo, por esta auténtica lección de filosofía e, como non, de saber da terra. Grupo Castro Candás, interpretando o himno galego. Moi boas tardes. Un ano máis, un ano tras outro, vendo pasar a vida, vendo pasar o pai niño aquí, no corazón de Galicia, no cerne da Ribeira Sacra. Vamos a celebrar o acto máis emblemático deste evento que xa chega a súa 20ª edición. Vamos a escoitar o pregón desta edición, que non vai ser un pregón calquera, porque vai estar pronunciado por un home noso, por un home da terra. E é verdad, e non mo podedes negar, porque hasta foi colaborador durante 2 anos do Luar. O que non pasa por Luar é galego, pero xa é de segunda categoría, eu sinto por vostedes. E estuvo 2 anos ali colaborando co amigo Galloso. Pero o pregoeiro deste ano é algo máis, moito máis. Anxo González Guerra, nado en Trasar de Carballo, en Carballedo, é colleita do 55%, unha extraordinaria colleita excelente de viño neste país. Aos 11 anos ingresou no Seminario de Lugo, da primeira promoción de Filoloxía Galego-Portuguesa na Universidade de Santiago. Foi profesor de Lingua Galega e Literatura en Pontevedra durante 35 anos e colaborador da Universidade de Vigo.
Vou abreviar, porque senón o pregón casi o daba eu. Hai que subliñar que é wikipedista, editor de Galipedia, é a Wikipedia en galego dende o ano que se xubilou no ensino alá polo 2015. Fixo máis de 8.500 edicións, creou máis de 970 páxinas e subiu máis de 600 fotos. O amigo Anxo colaborou en 36 programas, como antes dicía do lugar, dando unha clase de galego con especial atención ás terras do corazón de Galicia. Creou coa súa muller, doña Victoria Ogando Valcárcel, a web galego en referente ao ensino do galego en rede con máis de medio millón de visitas anuais. Por o seu traballo en rede e no ensino, Anxo e Victoria levaron no ano 18 o premio Xoán Manuel Pintos ao compromiso coa lingua. En 2021 tamén conseguiron os 2 premios Cidade de Pontevedra pola unanimidade do xurado. E sigue máis galardós, outro con moito cariño, como foi o Villó de Ouro do Concello de Carballedo no ano 23. Está na nómina de homes ilustres do Concello de Carballedo. Eu diría máis, é un home que ten que estar incluído nos homes ilustres de Galicia. Sen máis dilación, deixos coa palabra de Anxo González Guerra.